Bueno, un día máis estamos cantando claro e hoxe está con nós Demelsa Marcote. Bueno, que tal? Eres, mira, vou a facer unha pregunta antes da pregunta que suelo facer de primeiro. Eres supersticiosa? No. No? No. E dirás ti, por que me preguntas isto? Porque eres a invitada número 13. Ui, que mal rollo, non? Sí, bueno, ou non. Xa estuvo unha amiga que hai pouco, xa Sí. limpou todo, xa Ai, quedou todo tal. Pero sí, hoxe antes de empezar a gravar, dixen eu, que número de invitado puso 13? Xa me estás poniendo nerviosa, Bueno, ti non... pero non son supersticiosa. Bueno, pues, a ver como sale isto. Sabes como vai a dinámica do programa? Sí, ves o algún dos teus, claro. Sí. Sabes cal é a primeira pregunta que yo suelo facer a todos? A primeira non sei, non? Si tal, si que sabes. Bueno, sí, veña. Cal é? A de quen ves sendo? Sí, sempre a primeira pregunta que lle facemos a todos os invitados é ti de quen ves sendo, porque claro, hai, bueno, aquí ven xente de todo tipo, ven xente conocida, ven xente que non é tanto, e xente que non che conozca, contanos de quen ven sendo de Melsa. Pois eu son de Melsa, todo o mundo me conoce por Demi, son de Camelle, que Camelle é unha preciosidade. Pois, bueno, son de Camelle, pero levo desde os 17 anos na Coruña. Son empleada de hogar. Sí. Bueno, como digo eu, son coach da xente perezosa. Porque me faz o traballo que eles non queren. Porque, vale, tamén, Empleada do hogar. ten máis caché ese nombre que Chámolle empleado así do hogar. en inglés, digo empleado do hogar, non. Coach, dimen as miñas amigas. Sí. Somos coach da xente perezosa. É verdade, eu teño que contratar un coach deses. Bueno, pois pedimos presupuesto. Pero, aparte deso... Fai falta que os traballamos todo o mundo, Sí, cos fillos andamos... non hai tempo a nada, eu teño a casa sempre chea de mierda. Bueno, de mierda non, pero bueno, se tes unha coach desas, pois millor. Hai que mirar coach. E aparte de ser coach... Bueno, eso. Entón, no meu tempo libre en Camelle, que me encanta, onde teño a miña vida social, pois en Camelle é un pueblo, xa che digo que temos cultura a fastidiala. Temos bailes, temos baile de adulto, baile de pequeno, teatro, eu son como perigil, bon a todo. Estás en todas as salsas. En todas as salsas. Sei o que se dice perejil, non? Gústame moito o baile gallego, imos ao baile gallego. Teatro, fíxeno sempre desde pequena. Sí. Cando había clases de teatro en Camelle, cando era pequena, íbamos. E ahora de adulta, por suerte, volví a velo hai un par de anos, habrá 4 ou 5 anos, e fixose un grupo, porque a veces, claro, que as facer cousas... Fixes un grupo de teatro en Camelle. Sí. E vamos no teatro... Pero é máis ben un teatro enfocado ao humor, non? Sí, casi todas as... Claro, a xente pa que se ubicas e tal, é máis o que fas ti no teu hobby, justo che facer humor. Sí, pintar a mona, como digo. Pintar a mona, que é un pouco polo que che trouxen eu aquí. Bueno, pues moitas gracias. Porque, bueno, a ver, traemos xente de todo tipo, pero a min as entrevistas justame darlle sempre un toque de humor, que é o que tamén me caracteriza a min. E trouxenche aquí porque nós conocémonos casualmente facendo humor. Humor, sí, fíjate. Sí. Que eu iba acojonada, dígocho. Pois contalle os que nos estean vendo como nos conocemos. Sí, mira, conocémonos, resulta que a raíz do teatro, un compañero do teatro dixo: "Jolín, hai un concurso no camping". Si, no Lago en Muxía hai un Sí, sitio. no camping Lago Mar, que fai concursos de monólogos, podíamos ir, digo eu. Pero nós que imos ir, que non me dedico a facer humor, eu Justo che facer humor, pero non te dedicas... Claro, por exemplo, eu ton cos meus amigos ou ca miña familia, e non chego e digo eu, vale, pois van pintar a mona eu, para que se ría a xente, non? Sáleche solo. Eu ton falando con eles ou estamos nunha conversación, e vexo que a xente sí que se rí, pero non porque eu pense que me dedico a eso, nin que vai a facer rir. Porque che sale solo, é algo natural que levas. Joder, que simpática, ja, bueno. E dixo eu a primeira vez, dixenlle: "Luís, eu non vou ao camping Lago Mar porque eu non estou preparada para ir facer un monólogo". E despois chegou unha chica que vai moito ali ao lago e dixele: "Jolín, vaite, que total son xente que van contar ali uns contos, que non che dé apuro, vaite..." Tal. Que pasa? Que eu era para ir cos de Camelle, na primeira volta. Na primeira volta. Pois eu estaba toda tranquila porque iba ir cos meus de Camelle e había dous máis que non conocíamos quen era. Porque hai que explicar que isto era un concurso de monólogos que eran como 3 fins de semana. O primeiro fin de semana había 4 personas, pasaban 2. O próximo fin de semana volvía a ver o dos 4, pasaban 2. Claro. E deses 2 e 2 collían eses 4 e iban para unha final. Sí. Eu fun no primeiro fin de semana. Sí. Que ti non estabas. Que eu non estaba porque eu xusto tiñas vacacións para ir cos meus amigos a Canarias. Sí. E entonces foron
os meus 2 compañeiros de camelle, Si estaba Luís, Luís e Belén, creo. non me acordo como se chamaba a chica, porque eu sei que como ese día pasamos eu máis Luís. Luís e Belén. Entre Luís dixo, nós imos cunha chica de Sardiñeiro, que ela é moi famosa. Bueno, famosa, Bueno, pero atende, eu digo que nos ao lado contaron. deles conocemos un pouco máis, pero famoso non son. Sí. É máis non Famoso é cando xa podes vivir da túa fama. Bueno, De momento sí. eu... No, bueno. E non sei se era Charlie Chara, ou Juan Luís, non sei en Sí, o cal deles primeiro era. día estaba o flamante ganador do Rei da Comedia, Sí. Juan Luís. Sí. Sí. Exacto, bueno. Eles foron, entón, eu como estaba en Canarias, e dixenlle aos meus amigos, pois eu para a semana, chamen ao camping e dixo, mira, a min tesme anunciado para a semana que ven, pero eu non vou porque eu iba cos meus de camelle tranquilamente, pero que agora poñesme con Alba Castro e o outro chico, Juan Sí, Luís. o día que ibas ti, no, Claro. Luís, o Juan o fin de semana ven comigo, pero non pasou. O fin de Pero, semana, sí. pero ti non ibas a sabelo, claro. O fin de Claro. semana que fostes ti estaba Charlie, que tamén foi compañero Charlie, meu no Rei da Comedia. Miguel Canalejo, e Tino Barros. Claro. Que tamén claro, é que diste ao final, están 3 persoas que estaban nun programa de que fico televisión. chinsin, e ti cando che conocín, claro. Entón eu dixe, pero eu como vou ir con esta xente que traballa na tele, algún, ou, claro, Miguel Canalejo, É que ao final, nese momento, estábamos todos na televisión. Entón, é dos meus amigos todos. Vas ali, contas o conto como se tuéramos con nós, que ti non vas para ganar, vas para pasalo ben. Sí. Que máis che dá? Ahora non podes... E nós tamén, ao final, íbamos a Claro, perder e cando un pouco cheguei a medo. xunta a ti, o que funche dar a enhorabuena por haber pasado tal, e dixenche, mira, que eu é a primeira vez que veño aquí falar en público. Estaba moi acojonada, porque... Sí, eu estaba nerviosa, pero non é como estar na tele. Sí. Pois, Bueno, pero vos tiñades un recorrido, sabíades? Sí, a ver, xa tes unhas tablas, xa tes a costume de Claro. falar diante da Eu xente non, e tal. claro. Pois, esa é a anécdota ao final, que nós nos conocemos Sí. nun concurso de monólogos nun bar. Sí. Nos conocemos aí. Pero ao final, resulta as contas que un da tele, pero o concurso ganástelo ti. Ai, sí, que nen eu. Bueno, cousas da vida. Sí, sí, a ver, había moito público da zona, e o público votaba Sí, eso. porque éramos 2 de camelle tamén, Claro, a ver. Pero o público, espera, perdona, votaba un voto, o jurado eran 2, e o meu Sí. jurado non me conocía. Bueno, a min Dito, por a favor, min creo que claro que me sí. conocía unha. Ai, que conocíache todo Cristo, miña Bueno, filliña. todo Cristo tampouco. Todo Cristo, que saliste o primer día, todo o mundo... Tamén Sí, había xente... porque eu, ao final, eu levaba o monólogo preparado, pero o chiste meu é cando me salgo do monólogo, empezo a collo do público para ali, para Que arriba, foi o que para baixo, fixeste, que sí. foi o que fixen, e iso non estaba Eu, a verdad, preparado. que non iba, xuro por meu pai, eu iba, porque como pasar, ora eu na final que von facer con esta xente toda. Bueno, pero... Pois vas a contalo, iba con, eu non pensaba nin quedar de terceira, eu iba a quedar de cuarta, pero Bueno, pero ganastes. gané, bueno, Dios lo pague. Moitas Moitas gracias ao Camping Lajomar, Ai, que... desde aquí. Ai, que... Facendo publicidade sempre. Mira, Para eso nos pagan. o Camping Lajomar xa nos podía pagar máis despois Sí, de toda a sí, publicidade sí. que lle estamos Claro, facendo. claro. Eu canto, claro, lo siento moito. Sí. Non, a partir de agora, Verdad. a publicidade págase. Sí. A publicidade hai que pagala, aquí hai que empezar a cobrar Todo por todo. claro. Non. Eu antes, cando empecé a facer historias por aí adiante, todo gratis. Agora non, aquí o carto por diante. Claro, sabes que a Reidei salí o grupo Mortos de Risa, que Sí. éramos nós os 5, e do cal eu ahora xa non formo parte por eso. Porque se nos chaman dos sitios, eu dixe, hai que ir cobrando. Non, porque... que é verdad. Pero bueno, non chegamos a un acordo, por iso eu me apertén un pouco. Pois, Pero bueno, que se oye que lle vai todo ben, Non, pero isto hai que dicilo, vamos a ver, ao final ti estás facendo algo que che gusta, pero a ti, exacto, se moi che ben. chaman para ir a un sitio, é que ao sitio lle interesa, non? Home, é que- Entón, a ti tamén che ten que interesar ir de alguma maneira, cal é a maneira de que che interese ir económicamente? Ti ao final, Claro, se por un moi bar ben que o contrata, pases. se un bar, un teatro que sea, contrata unha actuación de alguén, é porque lle vai a sacar rendimiento. Sí. Ti tamén o tens que sacar, ao final é traballo, ti tens que romper cousa a cabeza en preparar o teu monólogo ou en preparar a tua función de teatro. 2 días sin dormir, se vas a ir algún ali e lado. pasar os nervios, tal, é traballo. Sí. Hai xente que di, ai, cobra por eso, vaite ti. Sí, exacto. Vaite ti. Pois agradeço. Ai, Pois eu tamén penso eso. No, porque a xente Que dixe que eu non vou chegar a ningún lado, nin von con idade, nada. Pero nunca eu sabes. que dixo eu, no, pero nos chámenos xente para ir. Que eu non lle von pedir a ninguén. Claro. Pero dixo, no momento que nos chamen é porque lle interesamos. Claro. Eu non von, o meu tempo é moi valioso. É que o tempo vale cartos. O sábado, que a miña familia, cos meus amigos, porque eu estou toda a semana na Coruña. E non me paga ninguén. Eu prefiro estar o sábado en Camelle, Xa.
tomando algo cos meus amigos ou ca miña familia. Sí. E ao final ahora, ves ti se me Juan... chaman para ir contar un chiste, e me pagan 20 euros ou 30 ou 40 ou que queires ti, pero que che paguen, entón por eso... Pero que a ver, é traballo. Sí. A xente que Pásalo pensa... genial, pero pero- a xente ten na mente esa de que, no, traballar é ir ali a doblar o lombo, a que che... No, que pasa? Que por traballar en algo que che gusta é menos traballo... Sí, é menos válido. E tens que valer. Porque a toda esa xente que di ai, acabaran por ir pintar a mona. Pero vai Pois, ti. sí. É que pintar Pero que tens que valer. Pintar a mona tampouco é fácil, No. Porque eu pinto a mona cos meus amigos e coa miña familia. Pero subirte a un escenario ti sola, Sí. eu creo que é algo complicado, porque... No, pero a min pasoume, en algunha ocasión na tele ou tal, ao primeiro, pois vas inocente. É dicir, bueno, pois vas a pasalo ben, a facerte, Sí. crearte un jueguinho e tal, pero se te siguen chamando, eu vou, pero eu quero cobrar. Sí. Así como cobran todos, pero pasoume nun sitio cerca donde vivo, que ao primeiro, no, facer un favor, tal, vale, fagoche un favor, pero despois, pero faime isto tamén, pero faime aquilo tamén, pero e dixo, facer un favor, si, ahora aproveitarte de mí, no, eu quero cobrar. Tontos. Si queres, e se non, tranquilo, xa verá que me paga. Ti foste te rojar ali, no, veñenche buscar, pois se che veñen buscar, Claro, é así. pásalo moi ben, todo moi ben, pero é un traballo. Sí. Vamos a deixar os cartos a un lado, Ahora, porque sí, pois, sí. a xente falar de cartos asustalle. Depois somos interesadas. No, sí. No, pero o que vai a traballar a unha oficina que vai gratis. Sí. Que vai gratis. Pero bueno, eso... Bueno, por eso, saliu todo de aí. Pero bueno, eso que este vendo, se queredes que vayamos a actuar, o carto por diante. Se non... Clink. Clink. Eu non me movo da casa, Faz ben. Mínimo, 100 euros. Xa moi mínimo, Ai, iso cada un é... Me cago en diola. O sea, eu teño que romper a cabeza, que ao final vamos a estar falando cartos o día. Romper a cabeza, pasar os nervios, coller o coche, ir ali. Claro. A gasolina tamén se paga. Sí, claro, por eso, pasa que... Mínimo 100 euros. Yo por menos de 100 euros me levanto. Oístes? Non sou nin quen. Hai xente que por menos de 1000, de 3000... É o teu traballo. Cada un ten o seu Se és caché. máis famosa, se é menos... Se te habrá chama... xente que di, por 100 euros me levanto. Hombre, Tampouco. sí, E hai xente que por menos de 1000 tampouco, nin de 3000. Bueno, ojalá chegues algún día eso, oístes? Tampouco é algo tan cara. Gustoume moito o día que nos conocemos. A verdade que esa anécdota non sei se a contastes no primeiro día ou no segundo cando ganastes. Creo que foi no primeiro. A anécdota do teu nombre. Ai, é que eu que che digo eu. A min pasa son unha persona que me pasan cousas raras. Pero a min tamén. Que as anécdotas, o sea, eu non vou buscar... Das anécdotas falo chiste. Sí, no, é que me pasa, as anécdotas veñenme buscar a min, te lo juro por Dios, porque é que sempre me ha de pasar algo, sempre. Cousas raras, pásame. Porque tes que contar esa anécdota. Ti eres de Melsa, Sí. Marcote. Miña nai púseme ese nombre porque eu nasci no 80 e había unha serie daquela que se chamaba Poldar. Poldar. Eu non me acordo. E a protagonista chamábase de Melsa, que era máis fea, por certo. Joder, mamá, eu non sei como che pudo gustar este nombre vendo este tipa. Tamén che digo... Ela gustou o nombre, non que fora guapa nin feo. Pois o nombre tamén, cuidado, Non, eu nunca escuitara, Non, sí. E entonces foi cando miña nai e meu pai gustoulle ese nombre. Que pasa? Que cando foron ao registro a Camariñas, o iluminado do día, dixo que non era un nombre, foi miña abuela, porque eu estaba na Coruña e eu non podía ir. No. E dixo, ai, no, pero que o cura non che vai bautizar a nena con este nombre. Que non me vai, que non vai. É lo que ten que ser un nombre Compuesto, non? católico, non sei que. Este nombre non existe. A miña abuela, pobre, claro, non sabía, dixo ela, é que nombre lle hai que poñer logo. Dixo, vamos buscar o máis parecido a de Melsa, que a él lle parecía o entendido ese, que o nombre máis parecido a de Melsa era María Abadesa. María Abadesa. Abadesa, madre superiora del convento. Dios Non mío. me jodes. Pois, de Belsa tampouco non é que sea, con perdón, un nombre aí precioso, pero María Abadesa, Eu xa lle quero Dios mío, o nombre, perdón, eu xa ahora xa me gusta. Pero No, xa de por tantos anos escoitando, ao fui final... unha cruz pa min, porque unos papeles en todos son María Abadesa Marcote. Pero non era María Abadesa de Melsa. No. De Melsa desaparecía. Ti parexe pouca novela, non? Eu de Melsa era, todo o mundo me chamaba Demi. Todo o mundo me chama Demi. Demi de Melsa, Demi. Pero nos papeles eres... Nadie sabía o de María Abadesa. Solo sabíamos nós nos meus papeles. Sí. De feito, cando me casei o cura, dixo, me vanche casar con María Abadesa. Dixo eu, pobre de ti. Que me dixas ese nombre. Conócesme de toda a vida. O cura me chamábame de Melsa. Xa. Cando me casas non me casas a María Abadesa.
Casa mami. Claro, pero en todo, no DNI, en todo teño. Claro, Tiña. pero ti cando ibas que contaras no monólogo, cando ibas ao médico, as citas e tal, claro, ti no Cruces, DNI aparecías como María Abadesa. Claro, E chamabanche María eu a Abadesa. veces quedaba así, porque non a mí estabas nadie me chamaba acostumbrada. María Abadesa. Claro que non oía María Abadesa. Entón, era un show, para todo o mundo, eso. E logo, ti, por que te chamas este nombre? Que eu non son ese nombre, que é un nombre de pila é Demi. E logo, porque Demi estás aquí María Abadesa? Contar a E historia claro, toda. tiñas que contar a historia a todo o mundo. Sí, sí, porque a min tamén, atende, gústame pouco falar. No, xa. E os médicos, Días eu... como a min, e os médicos queren acabar rápido, Rápido, sabes? e se vai a seguridade vai lenta, porque... A Seguridade Social vai lenta por culpa desta muller. Porque cada vez que Bueno, vai a sí. unha cita, ten que parar a todo o centro médico para explicarlle o do Pero o nombre. peor non fui eso, pero fui que o ano pasado decidín cambiálo. O nombre. O nombre, que pusaren todo de Melsa Marcote Marcote. Sí. Pois miña filla von cambiálo o nombre, o juez de Corcubión aceptou a trámite todo, moi ben, todo moi rápido. Sí. Entón, admitiron ben o nombre, patatín patatán, entón, que tens que ir facer co teu nombre real? O primeiro que tens que ir facer é o DNI. Sí. Chego o DNI, cos papeles todos, vale. O DNI tamén o que mandar a Madrid, chamámoche nun mes. Pero por que tiña que ir a Madrid? Porque a central está en Madrid todo, sabes? Pero DNI co nombre novo ou co nombre vello? Non, co nombre novo. Ah, o Pa de que Melsa Marcote Para que o Marcote. meu nombre de María Abadesa Marcote, eu tiña que facer o DNI de Melsa Marcote. Sí. Entón, os 2 días chamáronme, bueno, vão abreviar un pouco, porque senón teríamos aquí hasta fin de ano. Chamoume e dixome, mira, ven aquí que teño que falar contigo, que hai un pequeno problema, que me chamaron de Madrid, que hai un pequeno problema. Eu ni me imaginaba o problema. Cando chego ali a policía, e me dio, que me atendiu o jefe, además, Sí. e me di, mira, é que o juez de Corcubión metí un pouquiño a pata, porque ti, o teu nombre agora chamaste de Melsa Marcote Marcote. E dixo eu, Pero xa eras. iso é perfecto, é que é o meu nombre, de Melsa Marcote Marcote. Dime, non, señorita. O teu nombre solo é de Melsa Marcote Marcote e de apellidos Marcote Marcote. Tiñas o apellido 4 veces. 4 veces, pero 2 apellidos eran no nombre. E dixo, petitas, isto é unha cama... Pero aí a culpa non foi túa, foi do do juez. Calquera se foi juez, tamén te Entonces o policía, o jefe dixome, o jefe de policía dixome, pero o juez non lle parecía un pouco raro que ti quiseres chamar Marcote Marcote? De nombre, sabendo que xa é o apellido. E mira, te lo juro, verdad, estaba o meu difunto comigo, eu ali nas dependencias. O difunto? Hai que explicar despois quen é, porque a xente vai se perder, despois explicamos. E entón eu chego así, quedo mirando así para arriba e dixo eu ao meu difunto, isto é unha cámara oculta. Porque a mí como me pasa de todo. Porque xa libabas Hostia. nunha pila de anos con díxome- nombre mal e agora volta outra vez. No, é que ahora ainda era peor, entón eu dixen, mira, perdona, non arreglo nada, deixame estar con María Abadesa, que levo 45 anos con el. Deixástelo? E díxome, no, é que ahora nin eres nin María Abadesa, nin de Melsa Marcote Marcote, ahora non eres nadie. Ai, non és ninguén. Non é ninguén. Entón, ahora díxeme, Ahora non eres nadie. Ahora mismo, no teu DNI tes que levar a outro desplegable. Como se... Claro, por se me paraba a policía, eu non era María Abadesa, entendes? Isto é unha historia. Ai, Dios. Xa non constaba en ningún lado como María Abadesa Marcote Marcote. Agora constaba, nese momento, Como de Melsa, Marcote. Entón, estuve... Eres a primeira persona en España que ten 4 apellidos iguales. É que me quixera chamar como o meu apellido, ti velo normal eso. Pero aí, antes de mandar pero os iso papeles, xa tiñan que haber dito, Joder, vamos a chamar pero aquí... o juez de Corcubión non se dou cuenta logo. O juez de Corcubión. Ou de onde fora, Ten que non vamos moitos nombrar. papeles que facerme para mí. Entonces, despois eu salín de policía con un así, un desplegable así, que en caso de que me pararan, que estaban... Tiñas que facer o monólogo todo a policía. Pero iso quedou arreglado. Quedou arreglado un mes despois. Ahora, Na o Coruña. sea, ahora mismo eres de Melsa Marcote. Sí. Punto, acabouse. Punto final. E non botas de menos o de... Non, nada. Ahora, e desde que cambiastes eso, fostes a algún sitio e che chamaron polo nombre? Sí, e dame un justiño, e agora cando firmo, Podes firmar. firmo de Melsa Marcote, dixo eu eles. Ai, que raro se me fai. Pero antes tiñas que firmar Con María Abadesa Marcote, porque eu firmaba con Demi, a firma eso non era legal, porque non era o meu nombre. Unha historia. No, pero unha historia que ao final, esa historia que contastes, fixo che ganar un concurso de monólogos. Sí, eso malo de operación, sí. O da operación, que operación? Eso non me O, acordo. o nombre cambiano porque me iba a operar dunha tontería dunha variz. Ai, eso non me acordo. Sí. Acordaste tal, mía, pasa que estás nerviosa. No, o que pasa que claro, aquel día había 4 Ti non personas sabes, facendo sí. monólogos que me acordo de monólogos Sabes que pasa? Que eu empecé a cambiar o nombre porque ahora viñamos rollo dunha operación e dixen eu o difunto.
mira, antes de operarme, vamos cambiar o nombre, porque que a pila de veces que teño que ir ao médico, efectivamente, Levas ali todo o día cando solo fun co ao nome. preoperatorio, o médico preguntoume, volvíme a preguntar o do nombre, salín dali e díxenlle, mira, vamos cambiar o nombre porque agora teño que ir a anestesista, teño que ir a fulanita, vou ter esta historia, vamos cambiarlo. Que un primo del cambiou, un primo del que se chamaba Jorge, Un primo do difunto. un primo do difunto chamabase Jorge. Como depois se Estará puso... xente, pero quen é o difunto? Sí, Quen é o difunto? como despois se puso no BNG, fui cambiar o nombre, chamase Surso. E díxome, non dá traballo ningún. Ah, pero se estás no BNG, estás que traducido. Sí. Estás de coña. Sí. Ti non te podes chamar tanto no BNG, non te podes chamar Jorge, como se chamaba el. Pero este é coña, non? No, Surucho. Está o difunto por aí, verdad que é Pero é verdad? coña, non? Non, é coña. No, chamase Surso. Ti se te faz do club do BNG... Ai, no. Cambiouse porque ele son de Galicia, entendes? Ah, o sea, coña. Si podes estar aí a ter o teu nombre... Podes, pero todos están cambiando por gallego. Logo, como sería Alba en gallego? Alba, vale igual o teu nombre, Alba. Ah, o meu é estándar. Sí. O meu vale para todos os O teu idiomas. sí. Bueno, se o teu xa é complicado, Non non lle era, dou te imagínate traballo. o teu en gallego. El cambiou de maravilla, pero a min doume por lata. E cando me fun a operar de varís, que iban tardar, que se fui para outro monólogo, que iban tardar 500 anos para unha operación de varís, Sí. a min chamaronme nunha semana todo. Eu tiña unha... Non, operaste en sí. No, na Coruña, que Ai, na no. Coruña. Bueno, Pero tardaban claro, 4 anos. 4 anos. Sí, en Varís. Jesús. Eu fun para coller sitio, porque como me doían algo, dixo, vou ir collendo sitio, Sí. pero eu fui miña filliña todo rapidísimo, nunha semana, preoperatorio, tudo. Pero ao final operaste Pero sin darche tempo a cambiar o nombre. No, sabes por que fui o conto tan rápido? Por qué? Porque eu cheguei a facer o preoperatorio, estamos facendo o eletro, e pregúntame a mulleriña do eletro, que tal? Pois, mamá, que tal estás? Que tal o llevas? Eu xine que milla. Equivocaronse de persona. Para un tumor da mama. E non eras ti? O sea, equivocaronse de papeles. Traspasaron os papeles, pero pasoume 3 veces, no San Rafael, e ali, que me iba a operar dun tumor da mama dereita. Pero ti imagínate que ao final che meten na cama e che abren. E aí che ven un monólogo que che quería contar. O día que fomos para o hospital, Dios mío. como xa me pasara 3 veces, Non, que a min teñeme pasado cousas, pero as túas, cuidado, digo eu, viña a operación, viña miña nai mal o meu difunto, e dixo eu, como eles son persoas moi reservadas e moi caladas, dixo eu, e min dado un rotulador permanente que van poñer. Fixen, non é? Collín o permanente e puxen tétano, unha flecha, variz, pierna derecha. En serio, fiaste Sí. E miña nai, eu contigo non vou peligro. Non, porque non é que me pasara solo unha vez. un médico. médico. Pasoume Medo, cos ti imagínate que despertas e pasou cos 3 médicos, e dixo, ahora chego a operarme, e von vir sin a teta, pero o carro día... É que veris. É que aquel foi don Cristo igualmente, cuidado. Por isto digo que me pasan así de terrores. Pero que ao final querías cambiar o nombre para operarte, pero ao final operaron Operame con María antes. Badesa, sí. Operame sendo María Badesa, Marcote. Bueno, ahora non queremos que te volven a operar de nada, pero se te volven a operar ou tal, Ahora xa outro xa tipo. eres de Melsa. Entón, agora, despois de nombrar o difunto 20 veces, hai que explicar quen é o difunto e por que lle chamas difunto. É que eu xa cando che escoitei no monólogo, non sei que non sei quanto difunto. Sí, iso é verdad. E dixo, pero quen é o difunto? O difunto é o meu marido, pero o meu marido é unha persona moi reservada e moi calada. Entón, cando íbamos indo po lago, o primer día que fomos... O sea, o nombre ven desde o día do lago? Sí, porque me salió a min así ali, Porque el viña no coche rompendome a cabeza e dixome el, pobre de ti, porque claro, nas miñas anécdotas, a maioría das veces, sale el. Dixome el, vou che dixer unha cousa, eu ora nestas gitanadas túas que empezas, e min non me nombres pa nada, ni me contes nos teus... Chiste, ni monólogo, nada. E dixo eu, difunto, como non che vou nombrar, que estás? Que non. Claro, pero saliuche difunto. Porque ele é unha persona seria, traballaba nun sitio e non se quería que se nombrara. E eu cheguei o día do lago e dixo eu a miña mellor amiga, Dios mío, como lle chamaren as miñas mellores amigas que viñan. Dixo, ai, eu vou chamar o difunto ao carajo. Claro. E saliume así, o É máis é difunto. que fixeras un chiste moi bo, porque dixeras, non sei que é o meu difunto, e no momento dixestes, no, a ver, para que non sepa, Sí, porque o como difunto é meu marido, pero como dixo, a mí non me nombres, Sí. é como se estivera morto. Sí, non podo, como lle chamo loge. É unha persona. Pois Pero xa difunto. lle quedou. E agora máis famoso que a min. Sí, porque agora pregúntache todo o mundo, difunto. O difunto que é o difunto? Jode, E o difunto non quere facer vídeos contigo? Non, muller, ui. Pero eu, por exemplo, fago algún vídeo con a miña parexa Sí, e eso. non sale porque ele non quere salir, Pero xa la vos. pero sale a vos. E teño que buscar, pero puxenlle Manolo, mas que non é Manolo. O meu non quero. Pero
Pero ten gancho o nombre de O difunto. meu grava, que lle gusta moito gravar. Pero, interenme hoxe, antes de facer a entrevista, eu vouche Sí. preguntar, ti se queres non contestes. Eu vouche preguntar polo Pregunta difunto. por preguntar. Porque mira que é casualidade, que resulta-me las cuentas que aquí o difunto traballou toda a vida en televisión. Ai, sí. No audiovisual, sí. Pero por detrás. 30 anos, sí. Pero por Home. detrás. Sí. Pero en programas. Ele é moi discreto, Pero en sí. programas tochos. Ai, sí, programas moi famosos, En que, por exemplo... Pois traballou a últimos anos, estuvo moito no Quen anda aí, todos os días, na Liga dos Cantantes, Sí. na Extraordinaria, na outra, en programas, e despois, antiguamente, cando salía moito a facer retransmisións e todo eso, Sí. todo Galicia recorriu, festas, programas, todo. E non lle gusta, porque eu dixelle, jolín, non me podes enchufar aí nun programa. Claro, porque, joder, ti facendo, gustándoche a comedia, el traballando, ainda que non for diante de cámara, por detrás, sempre pudo darche unha man... Unha man. E por Nunca. qué? Ai, pois eso preguntei a el, porque eu dixelle, a ver, non tes aí un enchufe para poñerme el. Deixa a tele, non queiras entrar na tele. Pero por qué? Non sei, non Canta sei por qué. claro! Non quería que eu fora tele. Pero que che contaba Estaba que... moi cansado, gustaballe moito o seu traballo, pero o audiovisual, di el que queima moito. Sí, a ver, aí... A ti queimache, cando vas? No, a ver, a min gustame moito, a ver, eu tampouco non fixe tantas cousas, pero sí que é verdad que non é o mismo que tives en pantalla, que ao mellor tives un programa Sí, que dura unha hora, pero ao mellor estás ali 8. Detrás hai moito... 8 ou 10 e andan contigo daqui pa lá, pa aquí e tal. É un caos. É un caos. Mira, de feito, eu esa cartarreira que teño hoxe en riba é por culpa de ir a gravar un programa. Ves? Que ainda non saliu, nin se pode dicir Dicir nada. Xa... É detrás dun cando programa... pode hablar... Sí, é detrás do programa, hai moita xente traballando, Que Claro. tives un programa e pensas que son 4 pelagatos. No, pode haber 50, 60 personas tranquilamente, a ver, depende do programa. Pero hai moita xente, porque ao final ten que haber cámaras, ten que haber xente das luces, de sonido, de atrezo... O meu xente... difunto, xa che digo que era o mellor técnico que pasou por aí e vai pasar na vida. É técnico de sonido, non? De sonido no, de... que espera que se me olvidou. De vídeo. Ah, vale. Pois el controla... Sí, moito. A máis de todo. Podémolo contratar neste programa, podía pa poñer mellor, na cuidado. mesa de sonido, iba o sonido, iba a facer cara transportables, el non lle tiña medo a nada. Estará agora xente... E quen será o marido desta? Quen será? Ai, pois... Ai, pois o nombre podo dixilo, No, mellor que non. Ai, a mí non... Vai a ser que nos arren aquí o Ai, bueno, chiringuito. bueno. Que Continúa. nós estamos moi contentos. Eu non dixo nada, eu estou moi contenta con todos os programas que me chaman. Sí. A ver, é un caos. Eu tamén, De todos os que me chaman, estou encantada. A ver, é un caos. Sí que é un caos, pero a min ao final gustame o caos. Non asiduamente, pero son unha persona que Bueno, sí. son moi Eu tamén nerviosa. son nerviosa. Son moi nerviosa tal, sí que necesito tranquilidade, pero de vez en cando gustame ese caos que hai na tele. Sí que Eu tamén, eu son unha persona moi inquieta, que eu non paro, Pero ti gustaríache, o sea, el A diche, ver, non é que sea que eu pense no meu futuro. Se ti me preguntas, a donde queres chegar? Eu non penso non chegar... fagas preguntas que ao mellor non te fago, non te adiantes. Pois, bueno, non penso en chegar en eso, en ir a traballar a tele ou nun programa. Pero se te Eu, por chamara, exemplo, gustame moitos gustaríache. monólogos. Sí. Encántame. Eu chámame Tito Robert, como dixo eu, que me encanta. Sí. Touriñán, Javier Veiga, non? Que me encanta, son os meus preferidos. E dime, mira, ves contar con nós, vesme de telonera? Bonlle ás 5 da mañá, ainda que sea. Sí. Porque me encanta Gratis. eso. Bueno, gratis dixeste. Dime, ahora xa, que non se podía ir gratis. A ver, eu digo... Pero gustan. A ver, Claro, non que eu espere... tamén che digo unha cousa, non se pode ir a traballar gratis, pero Unha sí cousa- que é verdad que dis ti, bueno, se me chaman un día para ir facer unha cousa espectacular, Se nos chaman deses grandes, dis ti, aí vamos, pago por ir. Imo facendo volteretas. Claro, pagas por ir. Sí. Pagas por ir. Pero- Outra cousa que che estean chamando Porque se son todas as profesionales. semanas do mesmo programa, sabes? Pero A ver, hai chámache o cousas- programa a ti. Claro, pero hai cousas e cousas. Pero ti chamache un destes grandes humoristas, é bon gratis, bueno, bon Pagas gratis. ti por ir, é o que che digo. Bueno, sí. Bueno, iso, teu home tal, pero... Pois eso, que non ton viuda, gracias a Dios. No. Pero teu home sacouse deso. Sí, sí. Cansou, é que o audiovisual cansa. Oye, é porque non se planteou en montar el un tenderete, Oh. unha produtora, non? Non quere quebraderos de cabeza. No. Que ele é moi tranquilo, non... É de que quere traballar ahora, toda a vida niso.
No, a ver, o seu traballo gostei moito, estudiou para eso. Xa. Non quere dicir que o día de mañan poda volver, non dicimos. Pero ahora un mismo descanso falle falta. necesitaba un descanso. No, a ver, calquera traballo, cando levas moitos anos... Cansa, queima, todo aburre. Sí. Todo aburre. Ti que dixeres non, ao principio da entrevista, que ti eras empleada del hogar. Sí. Cando empezou todo isto de facer humor? En que momento dixestes? Porque o do monólogo, o monólogo que fixes no camping no Lagomar, foi a primeira vez que subiste un escenario diante da xente. Sí. Facer monólogo. Sí. Pero teatro xa facías. Claro, nos diante facemos da xente. Teatro en Camelle, sí. Donde nos chamaran os bares de Camelle, tampouco fomos a moitos máis sitios. Sí, sin salir dali. Sí, as festas de Camelle, non é todo para Camelle. Xa. Os bares, festas, comisión, o que nos chamara. Pero, claro, non é mesmo, ti no teatro sales con 6 personas Xa, non estás ti sola. Claro, e poñerte, eu reconozo que cando salí no camping, metes unha cousa no aquí unha cousa estómago. Verdad que notas o... Sí. Pero dunha vez que subes e empezas a falar, xa... Sí, eu despois, clink, e así xa ton como na casa. Sí, porque, pero, é o que chegou, eu o humor veme deso, a ver, a mí veme de casta, como dixo, o meu pai xa era así. Sí. Meu pai te entrabas no bar onde había xente, onde estaba meu pai. E eu xa tamén... che ven dai. Sí, somos así, como ti. Moi aberta, moi naturales, non planeamos ser... Eu non planeo, que é o que che dixen, vos ser simpáticos, non? Non sabes solo. Por unha cousa ou por outra, xente sí que ten moita... Se está comigo, sabes, noto que cando tes así moita afinidade con unha persona que está justo contigo. Sí. Pero... Sí, esas cousas notan, Sí. Pero sí que é verdad que a raíz de facer do camping, foi como que, porque eu che sigo agora nas redes, despertou algo, non? Sí, porque agora despertou faz algo máis porque cousas. Cando fui claro, deixaron as miñas amigas, Demi, hai que facer Instagram e TikTok. O que me faltaba é que hai 500.000 influencers. Bueno, pero unha cousa é ser influencer e outra cousa é facer humor. Humoristas e todo iso, pois mira, vas contar as cousas que vas facendo, vas poñendo en Instagram e en TikTok. Claro, por algo se empeza. É verdad que a mí gustame moito facer rir, que non é porque pense chegar a ningún lado, que iso é imposible. Pero gustame Pero nunca dixas que é imposible, bueno, tamén dicía que era imposible. A mí, pero unha persona mandoume un WhatsApp e dixo, que ben o paso índoche. Pois a mí eso xa me vale. Unha persona ou catro ben? Sí, que se rían, sí. A min porque eso a vida é humor, hai que poñerlle humor. Sí, porque xa bastante jodida é, pero sí que a min tamén teñome preguntando que é o mellor tal. Eu, cando me mandan mensajes ou comentarios ou tal nas redes, en que ven o paso contigo como me río, eses sí que son os mellores cartos. Sí. Porque diste, Dios, gracias a min, a gente se está rindo. Como te dixeu en Camelle, que é un fondo sin pozo, que é a miña... É un fondo sin pozo. Sí, porque eu desde que ton que perimenopausia... Non é un pozo sin fondo. Non, porque che vou dicir unha cousa. Eu desde que ton que perimenopausia, teño unha cualidade... De cambiarlle a... Falar ao revés, cunha facilidade. Pero cá aquí? Cá perimenopausia. Perimenopausia, pero antes da menopausia. Pero non se chama pre. No, peri. Peri. Eu sempre escoitei en perimenopausia. Eu no meu estudio poñe perimenopausia. A ver se tamén estás dando volta ao nombre... Que nos miren aí por si acaso. Eu nunca escoitei, Ao mellor é unha modalidade que hai alá en Camelle. Teño unha modalidade que é falar ao revés. Pero é que eu estou falando, penso que estou dicindo ben. Pero é desde a primeira Sí, falo ao revés con unha facilidade. Pero como sabes que fui por eso? Porque eu antes falaba normal. Eu de fondo do pozo sáleme como se estivera dicindo de verdad. E non me dou cuenta que o dixo mal. Non, pero te queda cómico. Bueno, pois en Camelle un fondo sin pozo temos artistas maravillosos. Sí, falábamelo antes, que hai moito artista. E agora fago algunha colaboración con Esperanza e Etrella. Que son dúas chicas que fan como de vellas. Sí, vístelas. Vinche algún vídeo en Instagram. Bueno, pois son magníficas, eso. Facemos algunha colaboración, facemos teatro, facemos baile. Pero elas tamén facían teatro. Facemos todas teatro, as tres. Sí, e agora vin que facías algún vídeo con elas. E de feito fixeime, porque claro, eu as persoas que traigo para facer a entrevista miro as redes para cotillar un pouco a ver o que fai e tal. E vin que o primeiro vídeo que fixes con elas tuvo bastante éxito, que tuvo 14.000 reproduccións ou en TikTok 20.000. Ben. E teño un TikTok con miña sobrinha que ten 27.400 reproducións. Bueno, ben. E con elas moito, sí. Pero para pasalo ben. Pero elas fano para pasalo ben. Sí, como é. Tampouco non se queren dedicar a... Nada, é todo un Camelle. Chámanos dun bar e imos pintar a mona todos. Chámanos para unha comisión, aí vamos. Cando fan o City, que é o mercado... Que é o City? O City é cando fan a... En julio, non? O City o Fagra, que é un mercado
medieval, da Sí. época toda do barco que naufragou, Sí. e actuamos medio camelle ali, todo o mundo Pero en colaboramos. Camelle falábamoslo antes, cantos invitados, Jesús bendito? Invitados moitos todos. Invitados estamos todos a ir a Camelle. Cantos habitantes? 800 terá. 800, pero 700 o des... 800 habitantes, e depois hai, mira, outra cousa non, pero en Camelle bares non serre ni un, Xa. Temos 5 bares, e os 5 están atendidos. Pero hai moita xente, o sea, para Facemos para vida poucos- social nos bares. Non che dixo que tiña un resfriado por culpa da televisión. Cago na televisión. Pouco bajan. Sí. Pouco bajan. Caen enfermales ahora. Para tal como estón. Para os poucos que sodes en Camelle, hai moita xente que se dedica ao artisteo. É o mundo da farándula. Porque eu sigo en Instagram e vexo agora ti, o Moito, Luís, sí, sí, é os que estas estamos- dúas, sí. o da escola de teatro. O dos monólogos, todos, sí, Hai sí, moita de todo. xente, pero todo en Camelle. Pero Camelle- que hai en Camelle? Camelle hai calidad. Era o alemán. Seda da Di a boa. verdad, era o alemán. Nacer en Camelle xa outro nivel. Salimos artistas todos. Pero artistas en Camelle, non imos polo. Claro, pero tedes que salir dali. Ai, a ver se nos ve Ou algún, a ver se nos ve algún produtor ou algún así. Bueno, primeiro ainda estou eu, non te cola que ainda estou eu aquí antes. No, cuidado. No, porque ao final dixo, Pero sí, falando eu en serio. fixen un podcast para traer invitados, me cago en Dios, Tens que vir a Camelle e traer a todos. Pero cabro, xa che dixo. Aí tedes fama de artistas, pero fama de pagar non tedes. Ai, pagar, imos todo gratis, é Eu vou a verdade. Camelle, pero vou cobrando. Sí, sí. Home, claro, a ver. Sabes o que me gustaría a min? Que levo tempo pensando. Levar o podcast en directo a algún sitio. Ai, pois a Camelle tes que vir. Pois vamos a Camelle co podcast. Eu invito-che. Sí? Sí, sí. Pois fálame aí. Onde queiras, no alemán, na playa. Fálame... O Home, na alemán, playa en verán podemos ir. o buque insignia de Camelle, como dixo eu, Cal é? é o alemán de Camelle. O alemán de Camelle. Pero hai un bar que se chama o alemán de Camelle. Non. Hai bares, imos a todos. Pero é o alemán de Camelle, o alemán de Camelle. Sí, Non hai o sei que alemán dicías e que hai era local. E hai un museo. Sí. Tamén ten ali un bar que podemos que non falo eu Canta xente ca concejala e deixa no Canta bar. xente cabe? No bar. Nos furao ese que me diste. Caberán 40 personas, caben. Non, son moi poucas. Teñen que vir máis. Pois pedimos a sala de arriba. Canto é a sala de arriba? Na arriba cabemos 200 personas. Ese xa me está gustando. Ai, No, pero... ti non apuntas baixo, tío de 40 non che vale. Oístes, mira, eu antes non, pero agora cambiou a miña maneira de pensar. Por que hai que pensar en pequeno? Hai que pensar A lo grande. hai que pensar ao grande. Pois mira, Como diste no teu Instagram, sin miedo al éxito. Moi bien. Sin miedo al éxito. Pois esa é boa idea. Vas a Camelle, invitamos a Camelle e entrevistas a todos, a toda a farándula que temos en Camelle. No, mira, a miña idea era, eu teño ganas de levar o podcast a un sitio e facelo en directo. Te imagínate, Sí. vas a un local, eu levo o meu tenderito, os Sí. micrófonos e tal, e faz unha entrevista a alguén cun público, Sí. facelo cun público, Irán pero ao che ver, mesmo e ti tempo- amas a xente que entrevistas. Ao mismo, claro, era unha maneira de ver ao entrevistado máis a min. Sí. E facer algo tipo show, de ir ao público, meterse co público, jiji, jaja. Ti como ves eso? Eu vexo fenomenal, xa chutando dixendo eu. En Camello, sí. Pero hai que cobrar entrada. Hombre, Home, date... €1 e si. Tampouco te pases, Euro. Pero mira, tens que facer valer, porque diste, logo non valgo máis €1. Ai, eu por cobrar, pero bueno. Bueno, a ver, eu poño Hai que gestionar, a ver. No, a ver, hai que empezar pouco a pouco, pero sí que é verdad, pois mira, 40 personas, pois 5 euros cada unha ou o que sea, 5 euros é eu pouco, teño que ir sí. hasta Camelle. Sí. Un gasoi, a gasolina está cara. É o que che xego A antes. gasolina está cara. Teño que preparar o show, teño que levar os micrófonos, teño que despois montar o vídeo, teño que... É un Home, traballo. vas a dar un espectáculo gratis, polo menos dar un No, espectáculo gratis cobrando. no, porque non te das a valer. Eso No, non. no. Pero bueno, eso temos lo que falar despois. No, sí. Eso xa cousa tú, eh? Pero está ben, e ti ves tamén de... Sí, sí, Ti é a presentadora do evento. Vale, parece Eu vou ben. ali e ti Eu presentas. presento xa todos que temos. Veña. Que temos No, pero hai que cantalo claro e... Canta claro, canta claro. E facelo. Sí. Pero mira, é unha pregunta que eu tiña aquí apuntada e ti és moi rápida, xa te fizestes ti antes de tempo. Ves? É que sempre me A ti onde che gustaría chegar con isto? E agora non me valo de ningún lado, porque a mí non me chaman... A ti onde se che din... Home, vas a mí onde me chegaría encher 2 coliseos na Coruña. Sí. Ai, imagínate, non dixates que teño que pensar a lo grande. Oh, pero que me ibas a decir 2 máis. coliseos a lo mínimo, eh? Pero, o sea, a ti De gustaría humor. che decir... Que a xente pase ben e disfrute. Sí. Eu O sea, tamén. chegarías a deixar o teu traballo por dedicarte a isto? Sí, muller de coach. Deixaba o meu traballo. Os digo, pero o coach está ben, Tá, eu paso pipa. Coach emocional. Coach de la gente perezosa.
cando vas a traballar non sacas ideas para facer monólogos? Ui, miña filla. A xente é porca. Non por porque, pero xente así... Non, eu, a verdad que eu estou encantada. Non vai a ser que, este ven a Sí, limpar a sí. miña... Imagínate que xe está vendo, este ven a limpar a miña casa. Todos moi ben. Despedida. A xente hoxe en día é normal. Bueno, iso te queda normal. A donde von eu, sí. A donde vas ti, sí. Pero cando empecé, cando era moi noviña, que empecé con 17 anos, Sí. había cada unha que cuidaba. Casas había? de marqueses que cuidaba. Casas de marqueses. Casas de, sí, xente moi xente- importante, que daquela ahora é máis normal, pero, por exemplo, cando empecé nunha casa na Coruña, tiña 17 anos e tiña unha gata. Sí. Eu, claro, en camelle daquela, os gatos tiñámonos na calle. Sí. Eu cheguei a tiña gata, pero a gata mandaba na casa, a gata andaba por riba dos mesados, comía nos platos de comida, poñenlle plato na mesa. Que hoxe en día, como son miembro de familia, Agora xa é máis normal. pero antes non se hai veía. 30 anos, cuidado, É un día que pasa, viñanlle a condesa de non sei en quen, Sí. viñan cenar. A condesa na miña casa é unha tartalada. Díxome, Demi, hai que poner las copas de los años de 500... Unhas copas. Sí, de Luis XV, como lle Que digo. tiñan 500 anos porque eran de súas tartarabuelas. Sí. Eu dixe, pero a gata non pode andar por... A gata andaba por todo, polas croquetas, por todo. Polos croquetes. Que pasa? Que a min rompíame unha copa desas que tiñan talladas a mano, Sí, de que a 500 foron anos. buscar o cristal ao monte do Himalaya. Rompí unha copa. Eu negra, porque claro, tiña 17 anos, un disgusto. Xa sei o que vas Vai-me quitar todo o sueldo. Cheguei e dije, ai, señora, rompiu a copa. Quen rompiu a copa? A Lisarda. A gata chamábase Lisarda. Lisarda. Porque a gatas daquela como se chamaban? Micas ou cousas así. No, pero eso tiña que ter nombre de Xa marquesa. tiña nombre de marquesa, Lisarda. Pudes deixar o teu E digo, María, como era? María Badesa. María Badesa. Pois a copa rompiu a Lisarda, que deixa de andar por todos os sitios, e iban as E copas... metestes a culpa ao gato. Lo siento, ahora xa prescribiu. Hai 30 anos. Nunca contar, Pois mira. A mulleriña igual tamén se amurriu. Pero esa casa xa non volves a traballar. No, te veía moitos anos, ahora non. Ti imagínate que ahora xe está vendo ese No, por eso conto. 30 anos despois, Por eso a copa rompiu na María Badesa, que daquela non era de Melsa. No. Non fui a gata. Pero levou a culpa E a gata levou a culpa toda. Lisarda, ti non ves que na ciudad xa tiñan os animales Ti- nombres de... que é outra categoría. Nos no pueblo eran micas e os nombres que sobraban por ali. Sí, tal cual somos que sobran. Michu ou... Michu, Mica, eu non sei máis. Os gatos, eu teño dos, eu un chamase Nacho e outro Chino. Ves, Nacho xa é nombre de persona ahora. Chino e Nacho, porque había un grupo musical, Chino e Nacho, non che sona? No, no. Había un grupo que cantaban así reggaetón e tal, que eran Chino e Nacho. E o primeiro chameñe Nacho por meterlle. E despois, cando trouxemos o outro, como lle chamamos? E pusime a mirar, dixo, non hai algo que... Había un grupo Chino e Nacho por Chino e Nacho. Sí. Teño que meter a culpa de máis cousas. Sí, aí eu fui o que lle puxo a gata. Pero sempre lle meto a culpa aos fillos. Bons proviños, sí. Sí, pero os gatos tamén, cuidado. Pois poñillas o gato. Pero eso, a ti gustaríache chegar, porque ao final desviámonos a pregunta... Sí, é verdad. Eu a... logo me disperso, Non, pero que eu tamén, Pero ves, daí do que é da limpieza de coach, sacas monólogos para encher eses dous coliseums. A ti molaríache? A ver, eu nunca pensei, a verdade. Pero ahora que estás metida... A mí gústame eso, están falando... pero porque son así, gústame estar cos amigos tomando algo, gústame estar máis cos amigos falando e ríndonos que ao mellor ir para unha discoteca hasta 6 da mañán. Porque tamén van pasando os anos e cambian os gustos, Xa fui máis nova, non fui, gustoume sempre toda a vida. Contar 4 contos e jiji jaja, xa. Pois, sí, pero a verdade que non pensei. Pero bueno, pero é iso que che pregunto, a ti se che surgira a oportunidade e tuveras un espacio tal, gustaríache traballar desto? Sí. Por que non? Porque non, eso. A ver, pero é o que che digo. Non me disgusta que dixen. Nunca sabes, hoxe en día, a ver, as redes moven moito e non sabes quen pode estar vendo isto. As redes aí tens que dedicar moito tempo, non creo que yo dedique, non creo, a non ser que daqui a 2 anos sabe Dios onde podamos estar. Pero como é que a mí gustame falar. O sea, eu por iso non teria problema. E os monólogos que é? Sí, o falar, monólogos ao e final contar chistes que é falar. Sí. Vas a luar que vas falar. Bueno, a luar tamén, se tes unha vaca bonita, tamén a podes levar, Ai, sí. Luar ten, isto ao final está salindo en todas as entrevistas que fajo, sempre salen as vacas de luar. Son famosas. Fos sempre propaganda a todo o mundo. Son tan famosas como aquellos, as vacas. Outro día ainda lle dixía unha historia que foi facer na tele, que algún día teño máis éxito as vacas do luar que eu. As vacas. Estou por comprar unha vaca e levala a luar. Non, hai que ser original. Mis vaca. Olvídate das vacas. No, porque lle dixía, porque me dixía, el cajo un día la fostes a un lote de programas, a cal che queda por ir? Dixo, queda mira a mis vaca.
Ves? E voume disfrazar pano que voume disfrazar de vaca, e voume presentar a mis vacas de lugar, e mellor de Tens que probar, sí. É que nunca sabe nunca sabe de un. Iso é verdade. A quen invitarías ti a vir aquí a cantar claro? Quen che gusta ti? O sea, ti xente que che guste de facer comedia ou de monólogos tal, quen che gusta? De humor? Sí, dixéstelo antes. Sí, a mí gustame moito Tito Robert. Sí. Tito Robert estuvera ali, non? Sí, bueno, tamén se viñera 2 veces a Camelle actuar. Sí. Gústame moito Javier. Que Javier? Javier Veiga. Encántame tamén. Pero como gallego, Tito Robert, Touriñán, que xa de tu de vida. Sí. Bueno, sí. A quen che gustaría que trouxéramos aquí a cantar claro? Pois a calcara deses. Sí. Se traes, veña, a cantar claro aquí os 3. Tito Robert, Touriñán. Tito Robert, Touriñán e Javier Veiga encanta. E quen dirías, quen dis ti, este non me gusta nada? Xente que faja humor ou xente que faja... Quen non che gusta? Ai, sobre non o pensén, pero sí que hai algún que non me gusta. Quen? Non me gusta moitas veces... Como é? Espera, a ver se me acordo o nome. Ai, sí, pero carolle ben, carolle ben, que hai veces que pago para ir velo. Pero hai veces que non me gusta. Pero quen? David Amor. Que non che gusta? Gústame a veces, que houve... Peguei, pero hai veces que tamén non podemos ser croquetes. Non lle gustamos a todo o mundo. Esa metáfora uso eu moitas veces. Nin como dixo eu, hai días que os humoristas tamén están cansados. Sí, ou depende, hai humoristas que teñen monólogos moi bons e outros non tanto. Pero claro, eu os últimos que fun ver de David Amor non me gustou. Non, que foi o que non che gustou? Non me gustou, non sei. Non me gustou nada. Fui no Encaixe de Camariñas. Sí, pero ese xa ouvir ese número del, xa estuvo moi ben. Xa o levou aí 4 anos a Vimianzo. Ese xa ouviron Vimianzo. Ese ben. Sí, pero... Cal foi o que non che gustou? Eu non sei se foi o último que fun a Santiago, non me acordo. Nós ímos todos, os amigos. Non me gustou, non che podo dixo por qué, pero se linda dixo, non me gustou os de David Amor. Esperabaste outra cousa. Sí. Pero agora, por exemplo, eu vou ao Castelo Conta todos os anos. Sí. En diciembre imos ver Esfínter, que está Javier Veiga, bueno, fajo mi lío, Esfínter está Javier Veiga, Robert Bodegas tamén me gusta moito con eles, e no Castelo Conta, que van todos os anos, hai anos que me encantan todos, e hai anos que sala do Castelo Conta que van jueves a sábado, e digo, non me gustou ningún. Tes un humor exquisito, ti. Non, exquisito, non, que eu teño un humor básico. Como digo, o caca é pedo pelo... Pois mira, é o que máis triunfa. Ti podes facer un chiste traballado, non sei en que, non se ri ninguén. E ti falas dos collóns, ou ti falas de merda, e ris dos huevos. Ti ves ese vídeo? Pero... Eu, agora, desde que fixen ese vídeo, teño que preguntar a todo o mundo que opinas dos huevos que colgan. Que son feos, eu sempre digo tamén. Pero vamos a ver, o comentario máis repetido foi sí, bien que son feos, pero bien que os coméis. Sí, unha cousa, non ten que ver que outra. É que é unha cousa, digo, ti ves un plato de churrasco e dis ti, ai, que bonito, me lo voy a comer. Pois non, cómelo igual, unha cousa non ten que ser bonita para comela, ou un plato de cachos, ai, parece que hoxe non veñen bonitos o plato, pois igual, non? Pois é igual. Pero é que a xente ten a piel moi fina, e non a dos collóns. Sí, hoxe en día sí. Pero, bueno, eu xa digo, eu son de humor básico. Eu se teño que pensar un chiste para rirme, se teño que descifralo, xa non me río. Pero se ao final, mira, por exemplo, Touriñán, cando máis te res con el, é cando fala da cousa máis tonta que hai. Pero é a maneira que ten de contar. Non é o chiste. Non é o que contas, é como contas. Claro, eu non sei en que foi. Onte que estaba vendo un vídeo que fixera eu, que dicía 4,50, sacaba 4,50 de bolos, e digo, ai non, 4,20 que me equivoquei. E xa se reu todo Cristo. Por equivocarte en 30 céntimos. Porque é unha cousa que na túa vida normal que estabas facendo. Non está planeado. Claro, pero queres facer un chiste con algo... Se eu pensas a nada, eu se penso a nada. Pero é o que te digo, os collóns, a merda, o... Sí, pero é que hoxe en día tamén tens que ter moito cuidado co que falas. Moito. Porque non se pode fazer humor con nada. Ai, con nada. Ahora, nada. Eu teño sempre unha anécdota que conto sempre dunha persona de color que me pasou que foi unha anécdota bonita, que non é... Claro, ahora xa non podes dicir como dixías antes, tens que dicir a unha persona de color, pero non porque a eles se pareza mal, que eu teño conocidos de color e dime, podes dicir esa palabra Pero perfectamente. a min eso sempre me pareciu unha persona de color, pero logo ti non tens color. Pero eu sou blanca. Blanca non eres. Blanco é este papel. Sí, bueno, pero que dicir, somos rosados, pero é que a min o de persona de color é como color carne. Pero a carne de quen? Sí.
Depende. Como, dixía o rapaz, non? Non, pinta de color Sí, carne, pero pero ahora a carne dun negro, a carne dun blanco, a carne dun chino, porque é color carne. Pero hai que ter cuidado ahora, porque ahora, antes fexías humor de todo, ahora xa tampouco se pode. Hai que ter cuidado, É de que se E fai. eu tamén, cando empecé a falar, a veces non teño moito filtro, é bon. Pero é que ao final, Dios mío, ti se vas a ver un espectáculo de humor, tes que saber de onde vas. Sí. Sabes, é como aquí, os podcasts que fago, as entrevistas son todas en tono de humor. E estás, dis, os juevos máis grandes que a pirola, te lo juro, caeñe para baixo, os juevos son feos. Sí, foi eso. Ofendiuse o 99% dos comentarios, Jesús, sí. pero chamarnos porcas, zorras e todo. Sí. Bueno, pero a xente non pode facer Pero eso. toda a vida se falou dos corpos das mulleres e nunca pasou nada. E as dúas mulleres falan que uns collóns son feos. Sí, aí está. Esa aí põe a man na cabeza. Pero se son feos, e tampouco non pasa nada. Sí. Pero xente... Nós tamén, algún vídeo que gravamos con Esperanza Estrella, que tamén é moito de cune que ti fix, non sei que, unha puxonos nun comentario, ai, que palabras máis ordinarias, que brutes, por favor. A ver, non entendes que é un humor. Pero xente, no, pero hai gente que no caga, hai gente que no tiene cona, no tiene nada. Es así como los marqueses de allá de Atapuerca que tiñan as copas talladas e esos non cajaban peidos e nada. Nada, eu nunca os vi ir ao baño. Estaba o baño limpísimo. Iba cando acababa de marchar. Estaba o baño limpo. Sí, seguido. Pero, bueno, e a parte, había amor, dixemos que che gustaba, pero que había, momentos ou en ocasións que fostes ver que non tal. Pero unha persona que dixas, eu non sei como isto lle pode fazer gracia a xente, ou alguén que faga amor que dixas, non pagaría ni me gusta nada. Non, por David Amor pago. Sí, pero algún que dixas, non me gusta nada. Dame igual, xente de redes sociales, xente que se dedica a iso, quen dirías, non me gusta nada. Sempre temos alguén... Sí, pero ahora mismo non me ven a cabeza. Alguén teño, Quen? Hai alguén que non o podo ver. A quen? Pero estou pensando quen é. Ten que ser alguén das redes. Non sei quen é. Algún famoso, Sí, pensa, dalle aí a cabeza. Ai, Dios. Podesme preguntar outra cosa cando me acorde e digo... Veña, sí. Porque Pero é alguén que sabe... se non te acordas do nombre. O difunto non se acordará, espera que lle van preguntar. Ti acordaste? É que hoxe temos público. Non me acordo, pero hai alguén, sí. Hai alguén de redes que non che gusta. Que che sale a veces. Sí, a veces non, sí, no Tito. É famoso, que ten moitos seguidores, Sí. Home, muller. Por exemplo, eses que trouxestes de invitados, que che dixen antes. A quen? A Angie, esa... A Miki Angie. Sí, eses non os podo... Non me gusta que... Non me gusta eso, non me gusta. Pero non Digo, non sei como a xente, nin cando pagan receta para comida, nin para hostias. Pero hai xente que lle fai gracia. A ti non che fan gracia. Vai dirasme preguntando a mí, non? Claro. Non me fai gracia, eses. Non che fan gracia como bailan. Non me fai gracia o que fan con... Nin o que fan con eles, nin o que fan eles. Eu sí que teño que reconocer unha cousa que hai moitos anos me daban así como un pouco de vergonza ajena. É dicir, Dios mío, pero a xente rese deles e tal, non sei que. Sí, exacto, non me gusta eso. E gustoume moito traelos para conocelos e dicir, a mí non me pareció, a que entrevistaste ti aquí, non me pareció nada que ver ca que sale no... É que eles saben onde está a comedia, saben diferenciar un pouco onde está o personaje e onde está a persona. Bueno, mellor. Sabes? Si que hai xente ao final que sempre aproveita para rirse dun e tal, pero eles, vamos a ver, eles non lle fan daño a ninguén. Ai, non, eles rirse co que fan, e punto, xente, pero é iso, a caña justo que mira, que non. É que non, exacto. Pero eles... Eu non os vejo doña para arriba, xa parece que saltes e punto, pero seguro que hai algún máis. Seguro que hai algún máis. Eu tamén non son moi exquisita, Gústame casi todo, pero sí. Pero hai algún máis deses que teñen así, pero non me acordo quen é agora. Sabes que me acordo? Meio cando estou vendo, digo, eu non sei como a xente pode seguir isto. Pero iso é... Claro, que a ver, para gustos... Outros non lle gustaremos nós. No, a ver, a min tamén me pasado con xente, que eu non veño aquí a cantar, claro. Iso son preguntas para os invitados. Pero eu teño visto xente que digo, pero como podes ter tantos seguidores? Que a mí... Sabes, que non me gusta nada. O sea, que... Sí. Eu outro día caderen con unha persona, estábame falando así do rei da comedia e tal, e dixo, gustaba moito esa persona, pero desde que saliu nese programa, non pode ver delante. Gústame moito tamén Leti da Taberna. Sí, gustache. Sí, tamén. Pero de non gustarme si ahora non me ven ninguén a cabeza.
Pois depois si te acordas. Ha de ver, sí, fijo, porque sempre que tomo Instagram ou algo me dixo, eu non sei como a xente pode seguir isto. Mira, vamos a facer un xogo, que che parece? Ben, Que pasa que, claro, eu tiño unhas preguntas apuntadas, pero o que pasa que sempre me pasa o mismo, ou sempre non, pero de vez en cando, teño unhas preguntas, e que pasa que según vai indo a entrevista, casi que me respondedes sin querer. Entón, eu imagino que sei o que vas a responder. O xogo é, escolle e sufre, que é un xogo que lle fago a todos, non? Que eu poñoche entre dúas tal, e tes que escoller. Facer monólogos na televisión. sí. E non volver a camelle. O sea, dedicarte a iso xa. E non volver a camelle, dis? Claro. Ou facer monólogos solo en camelle e nunca, jamás de la vida, facer nada en tele. A ver. Sí. Sí, bueno, Facer monólogos en camelle e jamás... Nada. Ni nunca chegarías a facer en teatro, ni nunca Se nada. hai esas dúas opcións, acabas o mundo hai esas dúas opcións, a ver, sin duda, vamos. Sí. Telo clarísimo. Sí. O sea, tampouco non tens tanta gana de tele, nin de dedicarte a isto. Entre escoller ir a camelle e a tele, no, camelle. Sí. Sí, home. Teño familia, a miña vida en camelle. No, pero os amigos, todo. Non che dixo en plan de non volver a pisar, dixo a actuar, En plan actuar. En plan actuar, pensei que me dices a escoller na vida en Claro, general. escoller, pero en plan actuar. En plan, facer monólogos na tele, teatro, ese tipo, Sí. e nunca volver a facelos sin camelle. Vale, pero solo como traballo. Sí. Aquela casi que escollo a tele. Sí, traballar non che gusta tanto, entonces. A ver, non me líes. Camelle gusta, díxenche, se teño que escoller, escollo de camelle. Pero se me estás dando a volta e dices que solo é para traballo, Claro, en plan ganaré máis na tele que ir polos bares de camelle que solo hai 5. Claro, pero como dixo, gusta moito facer rir a xente dos meus amigos en camelle. Sí, pero xa ton sempre con eles, aos fago rir todos os días. Vale. Ora, se ti me dices a escoller, eso que digo, acabas o mundo danche a escoller traballar na tele e non ir a camelle, ou traballar polos bares de camelle e non ir a tele. A segunda opción, sin duda. Nada, hai que convencer a teu home para que che poña aí un enchufe. Nin tan trifásico, nin tan nada ahora. Agora nada. Bueno, seguro que algún contacto queda. Se ten que ser, será, se non tamén. Sí, se non que me enchufa a min, que eu non sou familia. Pois fala con el cando sales. Sí, apunto. Difunto 6, tal... Ir a Land Rover ou a Luar? Land Rover, que eu son fanática de Land Rover desde que salió habrá 15 anos que empezou o programa, eu. Sí, dixeron outro día, non estaban de aniversario, non sei que repitas. Cando non o vía nin Dios, eu vía, encantábame. Sí? Que irías a facer a Land Rover? O que quixeran, Pino Puente, Voltere... No, pois iría a facer rir. Sí, pero... É o que me gusta a mí. Sketch, por exemplo. Sí, o que me dixeran, vamos. Sí, molaría cheir. Sí. Luar, Dios mío, tamén que non é un desprecio. Pero eu, por exemplo, Luar, na miña casa, ves un Luar meus abuelos de toda a vida. Eu non. É que Luar sempre foi así o típico dos meu pai, meus abuelos, sempre Luar. Pero o Luar daron unha volta, xa está máis moderno. Non. Sí, teño que preguntar a meus abuelos. Que non o ves? Pero Land Rover de toda a vida de Dios. Sí. E fun ali moitas veces tamén. De público? De público, sí. E nunca diste que me dar estar aí. Non, porque peso son moi... Eu, se non me chaman, non von de... Ti és máis de Roberto ou de Eva Iglesias? Sí. De quen és máis? De Roberto ou de Eva? Por aí ando, Sí, pero se tens que coller un, quen che gusta máis? Joder, Petit, tamén, que preguntas faz? É unha pregunta normal, tampouco... Pois non sei, A ver, Roberto gústame. Eu creo que escollería a Roberto. Sí? Así, vendo na tele, sí. Sí. Vale. Sí. Irías ali. Moi bien. Bueno, se tería que escoller, dixo xa verdad, escollería Mon. Sí, o animador. O animador, encántame. Cando fun ali, dixo eu, a que ti tiñen que dar un programa solo? Faino moi ben. Ahora, eu, porque eu cadrén con el traballando, eu son fan de Damián. Non sei se chegas a conocer a Damián. Non sei quen é Damián é que... Pero eu... Non faino moi ben, pero eu como tuve a oportunidade de conocer a Damián cae. Os internos non usan, pero os que cando vas Damián tamén é animador, pero non está en Land Rover, está en outros. É moi guai. Como eu fun a ese, dixoches. Non, pero moi guai. Sí. Cadrín, bueno, tamén cadrín con ele unha vez que fun de público a Land Rover. É porque me preguntas entre eles dous. No programa, por exemplo, os de Quen ande aí, Fran Cañotas ou Juan Fuentes. Quen? Aí escolli os dous, Pois agora colles un. Juan Fuentes, que é da casa.
No, ahora que? Ahora tens que escoller. Bueno, collería Juan Fuentes, porque o meu Eu difunto carelle moito a Juan Fuentes. Eu tamén. Levase ben con el? Sí. 6, como era? Depois dixo, te podo dar que non queres ser público. No, é con Juan Fuentes cadrei, porque eu fixera un programa de reformas. Xa hai anos, Ti tamén estás en tus araos? Sempre me din, pero non te crees que... No, a ver, surgiron... A ver, é que ao largo dos anos foron surgindo moitas cousas. Pero estuveramos nun programa, eu máis Manel Mosquera, o de Aí que da boia, daste conta? Manuel Moscara, non. Bueno, pues está no termómetro, un que dá pola mañá. Vale. Tamén é un chaval que ten, claro, xa fixo 60 anos, creo. Para que como un chaval? Eu fora con ele un programa de reformas que ver na Galleja e Juan Fuentes fora o noso director, era o director do programa. E no que anda aí cadrei un par de veces con ele, moi guai. Moi boa persona. Polo que di ele, que eu non... Non, eu cadreo con ele, non teño nada que decir, moi ben. Pois si, escollería eses. E a última pregunta. Facer solo obras de teatro ou monólogos? Ai, creo que teatro. Sí. A mí gusta moito o teatro, sí. Gustache máis que... Pero o teatro de humor. Non é que me guste máis. Non? Pero o teatro de humor. Sí. Ai, o teatro de penas non quero, Tería que ser claro que a xente penas o teatro... Penas é tan abondo que a súa vida para vir ver penas. Xente que veña, polo menos, que se distrae, que o pase ben. Eu penso. Quedaríaste co teatro? Sí. Entre teatro e monólogos, teatro. Pois pensei que sería máis monólogos. No. Pero bueno, claro, sería un teatro que a xente pensa por teatro. Comedia. Obras de comedia. Sí, son as que facemos. Sí. Teño que ir a vervos eu un día. Sí. Teño que fichar eu aí por unha escola tamén de teatro. Que non é o meu, O sea, eu... No, bueno, non é o teu porque nunca fostes. No, a ver, eu cando fun ao programa que facía sketch, ao final... Sabes, pero a min, creo que non se me dá ben meterme dentro dun... Pero nos sketches falo ben, Eu creo que farías teatro divinamente. Ves, pois, eu creo, cousa miña, a min non se me dá ben meterme nun personaje. Acabo salindo eu para fora. Sabes, a min... É que tens que salir ti o teatro a outro personaje. Eu fago, por exemplo, na última obra que fixen, fago de verdulera. Verdulera refinada. Sí, pero bueno, ten que molar, Sí. E noutra, pois... Claro, pero eu de actuar, sabes, de meterme dentro dun personaje e manter o personaje no tempo, creo que me costa. Pois polo que mos faz no sketch, eu creo que no teatro encantaría. Non, ves, eu son máis de ser eu. Tens que probar. O teatro engancha. Sí. Non me dá a vida, se te digo a verdade, Pois agora vamos a facer un xoguiño, que é o que fago sempre para cerrar. Teño que añadir tarjetas, teño moi poucas tarjetas, que son as preguntas, caen unhas tarjetas, colles unha e respondes. Vale. Sempre salen as mesmas, non sei por qué. Bueno, pois a ver se me sale distintas últimas. Collo aí, tía, que queiras. Ala, leen alto. Leen alto, non? Sí. ¿Cuál ha sido el motivo que nos ha hecho compartir más carcajadas juntas? Tamén non nos conocemos. Solo do Camping Lagomar. Pois ese. Ese? Sí. Que fun a xunta tía e dixen, ai, mira, Piñeras Acorde, fun a xunta e le dixo, mira, eu a primeira vez que veño, eu estou acojonada porque vos son todas famosas, como este famoseo. Porque, joder, é que o día que nos conocemos estábamos nunha mesa, estábamos, claro, do Rei de Comedia éramos 4. Todos. Estaba Miguel Canalejo. A todos con eles, e eu cheguei ali soliña, nadie. E dixestes, no, isto que é a mesa dos famosos. Sí. Eu, claro, eu que me sinto aquí ninguén. Xa, pero eres máis famosa que min eres. E depois dixen eu aos meus amigos... E poja Noela. Bueno, cousas de vida. Non ves? Sí, bueno. Estaba todo amañado. Estaba todo amañado. Pequeño o jurado. Non me molou a pregunta, colle outra. Veña. ¿Cuál es mi ciudad ideal? Cal é? A miña. O sitio ideal para vivir. Non ten por que ser ciudad. Sí, no, que me gustaría vivir. Sitio ideal. De calor, sobre todo. Sí, eu tamén. Valíame calcar das islas. Bueno, das islas para vivir, tú de vida non me gustaría. Bueno, eu as islas non, Non. Pero mellor así... A ver, a Coruña gustame moito que estou encantada, pero se a Coruña tuvera clima de 3 meses de calor... Tropical. Sáme ben. Bueno, 3 meses hai, non só. De 3 meses de playa, de manga corta, non? Carallo, pois este ano tuvemos, Bueno, un ano, pero non é... Que dixas ti chega de junio a setiembre e estamos en manga corta todo o día. Xa. É na playa. Tiñemos que Tirando máis as Rías Baixas un pouquiño, que me gusta moito. Teríamos que ter o clima das Canarias aquí. Sí, tamén. Xa firmamos. Bueno, aquí fai falta chuvia. Pero non tanta, Os 3 meses de verano, por lo menos, que houbera caloriña. Sí. Bueno, que tal a entrevista? Moi ben. Tú vas nerviosa? Encantada, no.
Non. Tú ven como na casa, verdad? É que a xente cando ven... Viña, sí. Ai, que nerviosito tal, esta é unha charla en plan... Porque impoñe... Pero bueno... É unha persona... Sí, moi bueno, pero... A ver... Pero sí, Pero porque moi dices, ben, que me vai preguntar, que Sí, me tal... moitas gracias por invitarme. Nada, ti por vir. Que lle dirías a xente que nos está vendo, en plan, un mensaje... A mí agora sempre me gusta decir, manda un mensaje aos espectadores, que lle dirías? Pois... Lanza un mensaje en plan, ti xa que faz humor e tal... Pois eso, que viva o Mira, aquí humor, tua- que viva o humor, e que hai que ser máis alegres todo o mundo, e non andar con mal rollos, facer humor. Sí. Facer o amor e humor. Si que a xente anda moi amargada últimamente, Sí. non? É que non hai que ter a piel tan fina. Exacto. E non a dos huevos, No, tamén. A dos huevos xa sabemos que non a tedes fina, que cuidado. Sí. Bueno, pois hasta aquí o Canta Claro de hoxe. Quedamos pendiente de ir co Canta Claro a Camelle. sí. Hai que negociar el caché. Sí, sí. Algúnha historia faremos seguramente por aí. Bueno, eu encantada. Teu home non, pero eu se che pode enchufar na televisión, non me enchufan nin a min. Sí. Estaría Cando guai, ti seas famosa, bon contigo. Estaría guai, eu iría contigo ao Land Rover a facer un tamén. sketch, verdad? Sí. De que farías un sketch Ai, no Land non Rover? sei, así tamén de dúas verduleiras ou máis ti. A mí molaría medir disto, a típica señora así da aldea, Sí. cajándose en todo, que todo lo sabe, todo lo entiende. Sí, sí. Eso Así está- de dúas resabidas, ou bon deso. Sí, sí, Na sí. obra de teatro. As criticonas. De criticonas, mira Criticonas para de aquela, mira superpijas outra. de Sí, sí, sí. insoportables. Superpija non me pega un carallo, pero Bueno, a de mí criticona tampouco. máxima, sí. Sí, sí, eu criticona tamén. Bueno, pois se nos estades vendo e nos queredes contratar, aquí estamos. Dispuestas. Depende o caché. Claro, nunca gratis. É como dixo unha vez unha meiga que estou aquí, meiga A Julia, Julia, sí. díxome unha frase que me gustou moitísimo, que é todo en B. Sí. Siempre en B. Para que se Sí, lo gasten sí. en putas e en coca, todo en B. Eu sou moi fan de Julia do que dixo. Sí. Gustoume moito Julia, sí. A min Julia díxome que... Dios, A Virginia tamén gustoume moito. é que os huevos, cuidado. Pero Virginia Fixemos unha torretilla con esos huevos que flipas. A meiga Julia sartoume cousas xa. Sí. Sí, sí. A min dame medo esas cousas. Por qué? Gústame se conto todo, pero despois se che din algo eu non quero saber, Entón, se che din algo non queres saber, entón... Por eso non, se me din algo que... No, cuidado, algunha cousa xa dou, Dios, pois a efectiva amiga Julia. Non vou a decir cal, hai No, que guardar o claro. misterio. Alguén se quere saber que me escriba en comentarios. Eu vou aquí en plan de influencer. Eso. Bueno, pois hasta Gracias. aquí o Canta Claro de hoxe. Bueno. 1 millón. 1 millón a ti, gracias.